Si eu fose autor, escribiría unha peza en dous lances. A obriña duraría 10 minutos, nada máis. Lance primeiro. Érguese o pano e aparece unha corte aldeán. Enriba do estrume hai unha vaca morta. Ao redor da vaca hai unha vella velliña, unha muller avellentada, unha moza garrida, dúas rapaciñas bonitas, un vello Petrucio e tres nenos loiros. Todos choran a fío e enxoitan os ollos coas mans. Todos fan o pranto e din cousas tristes que fan rir, ditos paifocos de xentes labregas, angurentas e cobizosas, que pensan que a morte dunha vaca é unha gran disgracia. O pranto debe ter unha gracia choqueira para que estoupen de risa os do patio de butacas. E cando se fartan de rir os señoritos, baixará o pano. Lance segundo. Érguese o pano e aparece un estrado elegante, adobiado con moito señorío. Enriba dunha mesa de pés ferrados de bronce hai unha bandexa de prata. Enriba da bandexa hai unha almofada de damasco. Enriba da almofada hai unha cadeliña morta. A cadela morta semellará unha folerpa de neve. Ao seu redor chora unha fidalgona e dúas fidalguiñas novas. Todas elas fan o pranto e enxoitan as bágoas con paniños de encaixe. Todas van dicindo, unha a unha, as mesmas parvadas que dixeron os labregos diante da vaca morta. Ditos tristes que fan rir, porque a morte dunha cadela non é para tanto. E cando a xente do gariñeiro se farte de rir a cachón, baixará o pano moi amodiño.